Bos días, camaradas. Gracias por vir un ano máis ata Vigo para celebrar esta homenaxe ao camarada Moncho Reboiras. Moncho Reboiras pertence a esa xeración que na España fascista, forzada sobre a sangue da nosa clase, deixou atrás o medo para ser vanguarda, dotándonos das ferramentas ideolóxicas e orgánicas para combatir os nosos inimigos. Por iso o réxime puso nela a súa mira, como fixo con tantos outros camaradas, como pode ser Abelardo Collazo ou Argala. Se hoxe estamos aquí é porque a súa semente de vencer segue xerminando, máis viva que nunca. Nesta época de decadencia capitalista e de avance do fascismo, somos herdeiros das súas tarefas fundamentais, a construción do partido e a organización da toma do poder. Somos herdeiros da súa abnegada e xenerosa militancia comunista. Para este homenaxe falarán en primeiro lugar o camarada Xavier Moreda, logo falará a camarada Inés e logo o camarada Chovi lerá parte do poemario de Darío Xoán Cabana a Moncho Reboiras. Por último, faremos unha ofrenda floral na placa dedicada a Moncho Reboiras e cantaremos os himnos da nosa clase. Viva Moncho Reboiras, viva Galicia Ceibe Socialista. Viva! Primeiramente, agradecer a vosa presencia en nome do meu partido, Partido Comunista pola República Galega. Quero agradecer moi especialmente a Manolo Reboiras, aquí presente, o irmán, por ter mantido a figura do seu irmán como revolucionario e por facer parte da súa familia, parte de Moncho, facer familia de todos, que xa pertence, digamos, a nosa historia dunha maneira, bueno, até o corazón. Manolo sempre co seu sonriso, a súa xenerosidade, que eu teño a sorte de coñecerle hai moitos anos, falábamos antes, e que pouco mudamos no sentido de que continuamos na luita, continuamos co compromiso, intermitentemente, pero sempre co compromiso. Agradecer tamén ao meu partido, porque para min é unha honra moi grande poder estar hoxe neste aniversario falando de alguén que para todos é demasiado importante. O Partido Comunista pola República Galega sente-se herdeiro de Moncho Reboiras, da súa vida, do seu compromiso co pobo traballador. Nesta homenaxe anual patriótica e antifascista queremos sentir... Queremos sentir o legado, a loita e o compromiso militante que encarna para nós, sen dúbida, a heranza revolucionaria, heroica e colectiva do pobo traballador do que nós facemos parte. Noteis rebelde de Moncho Reboiras e de outros como Abelardo Collazo, o insurxente setembro indelével da greve xeral do 72. No Vigo proletario da mellor estirpe fabril, Santo Domingo, Barreras, Freire, Vulcano, Reima, Atiscar, Forjas del Miñor, Censa, Álvarez, Citroën. É certo que as homenaxes deben ser as despedidas que nunca se puderon facer por estaren prohibidas. Ás veces facendo fincapé só no ámbito afectivo, culturalista e nostálxico, e xentos dos valores antifascistas. É preciso non obviar xa máis que as víctimas do franquismo, do xenocidio intermitente iniciado na Galicia un 20 de xullo de 1936, eran maioritariamente antifascistas ou, en cualquier caso, víctimas do fascismo. Hoxe, máis unha vez, no aniversario do seu asasinato, un ano antes do 50º aniversario, celebramos denunciando aquí no Toural, en Teis. Mais unha vez denunciamos o que ven sucedendo desde a famosa amnistía que non permite deliberadamente o recoñecimento da verdade. Os partidos de esquerda ornamental non derrogan a lei da amnistía. Son colaboradores necesarios convertidos en comisarios do silencio promulgado na longa noite de Pedra. Achamos que é necesario denunciar a impunidade, a amnistía dictada en 1977 como ponto de partida da falsa concordia, tan cacarexada polos herdeiros do franquismo e polos partidos de orixe franquista. Non concordamos con esa actitude cínica que algúns politólogos e sociólogos definen como estábeis democracias do odio. Algúns falan da falta de estrategia europea para lidar con o fenómeno. O fascismo non é un fenómeno pasaxeiro, nin local, nin transitorio. É un escenario que sempre contempla a burguesía nos momentos de crise capitalista, a falsa equidistancia. Hoxe
estamos aquí para facer uso do noso deber de memoria, o noso compromiso de restituir a memoria das luitas e os protagonistas con modo de emprego propio para a construción do socialismo na Galiza e no mundo, como dixera Carlos Mariátegui, fundador do Partido Comunista no Perú. Nen copia, nen calco, criación heroica. Deber de militancia antifascista. A memoria é o sustrato subxectivo da historia. A recuperación é tamén deber de militancia antifascista. A memoria ten a utilidade práctica. Funciona con enerxía desfascitizante e non pode ser verniz combativo dos que non queren combater. O apoliticismo activo, propugnado desde o franquismo mesmo, continúa a contaminar a sociedade como unha especie de veneno. Todo isto propugnan algúns ou moitos que contemplan a memoria como un feito funerario, unha especie de religión civil con conmemoracións litúrxicas que confortan parcialmente consciencias. Só legalista ou normativista. A memoria que construe noso imaginario ou é antifascista ou só é unha maneira oportunista, parte do culturalismo, desde hai moitos anos en maus das institucións, dous perversos secuestros que na actualidade sofremos. Lembrar aos nosos, lembrar a Moncho Reboiras, tamén é sofrer. Mas é unha boa terapia revolucionaria contra o esquecimento programado polo réxime do 78. Nestes tempos de pandemia do think tank, que con renovadas estrategias contaminan subrepticiamente o discurso político en todo o mundo. Se pretendemos combater o fascismo non pode ser en abstracto. Debemos asir con urxencia e con moita agilidade política, entendendo as estrategias dos estados terroristas. Tamén actualizando o noso discurso perante outras maneiras, outras faces idiosincráticas do fascismo españolas e internacionais, onde personaxes como Aznar, Ayuso, Terç, Milei, Cast, Vargas Llosa, xunto a Corina Machado, solicitan fondos para continuar con o que chaman oposición en Venezuela. Todo é sin ningún tipo de complexo. Na sección europea desa mesma asociación a que pertencen, sin ánimo de lucro, Jean-Claude Goffaux, como se refere nesa página. Como membro do Consello de Administración de Atlas Network, se orgulla da súa asociación con 148 think tanks europeos que compartillan nosa visón, e estou ansioso para ver nosa parcería se tornara un catalizador para a súa maior eficacia nos próximos meses e anos. Son os que logran que os pobres loiten neste momento no Reino Unido, pobres contra pobres, mentras eles están totalmente tranquilos buscando fundos para continuar facendo esa especie de revolución silenciosa. Bastante preocupante, ¿no? Habería que encontrar unha maneira para realmente lograr desfacer ese entuerto. Non concordamos con esa atitude cínica que algúns politólogos e sociólogos definen como estábeis democracia do odio. Algúns falan de falta de estrategia europea para lidar con o fenómeno. O fascismo non é un fenómeno pasaseiro, nen local, nin transitorio. É un escenario que sempre contempla a burguesía. Precisamos de un Partido Comunista pola República Galega forte e cohesionado contra o derrotismo e a resignación instaladas no pobo traballador galego, que, contrariamente ao relato imposto polo franquismo, xamais fomos un pobo pasivo. A legalidade fabricouse contra a legitimidade para nos prescrever. Face a legalidade criada a medida dos herdeiros do franquismo, a legitimidade da memoria antifascista. Precisamos máis que nunca dos exemplos combativos de Moncho Reboiras. Viva Moncho Reboiras! Viva! Queríamos falar de o que significa Moncho para nós como partido. Quería comezar porque un ano máis o barrio de Teis e o comunismo galego xúntanse para lembrar a un bo e xeneroso, ao Reboiras combatente, ao Reboiras consecuente, a ese Reboiras que foi e segue a ser e será sempre espello de militantes. Un ano máis agradecemos a Xosé Ramón Reboiras Noia a súa entrega á causa da nosa patria e da nosa clase. Non foi ata que comecei a miña militancia que coñecín a figura de Moncho, Pepe para os seus, e foi como militante do partido que aprendín por que é o espello de militantes, ese Reboira humilde, ese camarada exemplar. Se Reboiras caeu en combate foi porque combateu ata o último intre pola causa do proletariado galego, a nosa causa. Foron el e a súa xeración os primeiros en formular que a UPG, expresión máis noble de dignidade do noso pobo naquele tempo,
Debía evoluir ata transformarse nun partido comunista como único camiño para a liberación nacional definitiva e efectiva. Contribuiu a introducir no país os clásicos marxistas, sendo o problema nacional e o leninismo do camarada Stalin a primeira daquelas publicacións de educación política da editorial Terra de Tempo. Reboiras e os seus, que son os nosos, non só introduciron a teoría marxista en Galiza, tamén implementaron un método leninista de organización que, aínda que embrionario, permitiu levar a novas cotas de eficacia ao aparello de agitación e propaganda, permitindo editar xornais sindicais e facer chegar á nosa clase a idea de necesidade dun sindicato combativo, patriótico e de clase que rachara cos dinámicas pactistas que por aquel entón eran tan frecuentes. A loita ideolóxica dende a fronte cultural, a loita económica dende a fronte sindical, a loita política dende o partido. Ese era o esquema de Moncho e dos seus para implementar na nosa patria o modelo de combate de Lenin, modelo que demostrou a súa eficacia emancipando as patrias en Rusia, China, Cuba, Vietnam, Angola e medio mundo. O mesmo modelo que, adaptado aos nosos tempos, defendemos nós. E hoxe estamos aquí para recordar a súa caída en combate, sí, porque morreu como viviu, loitando contra un mundo injusto do capital. E así queremos vivir nós tamén, reclamando a liberdade pro noso povo. Non celebramos a súa morte, celebramos a súa vida. Sabemos que chegará ese mundo socialista soñado por Moncho no seu tempo e por todos nós hoxe, e por iso proclamamos Viva Galiza Ceibe é socialista. Viva! Un poema que elaborou Daría Xoán Cabana. Algún ano recitou el aquí, pero como ben sabedes, deixounos hai 2 anos e pico. E o poema se chama Ramón Reboiras, 1975. Ten 7 partes, vale? Ben, primeira. A nosa herdanza foi unha patria en silencio e un camiño espantoso de migración e pranto. Nós non viramos nada do que secara os ollos dos nosos pais de terra forzosamente mansos. Pero si sabíamos que houbera altas moreas de mortos axexando no comezo da historia, e chegamos tamén a saber da esperanza por algunhas palabras ditas en voz moi baixa. E algúns de nós osmamos un camiño difícil e hubo renunciamentos e traizóns, porque o medo foi parte non vencida da nosa triste herdanza. Pero Moncho Reboiras e outros máis que non digo afrontaron a morte con impávida fronte para que nós coñecésemos o sabor da vergonza. 2. Altas horas da noite a conspiración acendíase como un verme de luz clandestina agachado no corazón ardente de Xosé Ramón Reboiras, no corazón ardente das persoas ergueitas como a Carballo e Xungo estremecidos ao vento revolucionario de Galicia. A delación era unha noxenta limacha, un esgarro verdoso na faciana da patria colonizada e vendida. A altas horas da noite chegou a xeada, a devastación, a praga grisalla, o andazo mortal, e Moncho Reboiras Noia, corazón de Carballo de Xungo, apreixou a pistola coa man e dispúsose a morte. Caeu Moncho Reboiras Noia, a camarada sentacha, e sobreviviu e medrou a conspiración, e medra e leveda sobre o sangue vermello, sangue da unión do pobo galego, semente froital da alborada que ha vir. 3. A luz dos irmandiños nos teus ollos, nos teus puños a ira secular, a semente da patria nos teus pasos, e no teu peito o lume do volcán. 4. Porque Galicia era unha tarefa de todos, urxentísima, heleda e necesariamente mortal, caeu Moncho Reboiras. Porque o capital invasor e os sicarios do medo expulsaban o pobo das súas posicións ancestrais, e porque o corvo da emigración arrincaba os ollos da patria, caeu Moncho Reboiras. Porque os aboitres do imperialismo voaban sobre o moribundo corpo de Galicia, case cadáver, golen estigmatizado, porque a guerra nunca remata mentras o pobo non é vencido totalmente, caeu Moncho Reboiras. Porque era preciso erguer unha bandeira en cada corazón, de cada home, de cada muller dos traballadores de Galicia.
porque había que facer florear as rosas vermellas en todas as mans traballadoras de Galicia. Caeu Moncho Reboiras. Porque era xusto e necesario acender unha cacharela vermella en cada picato, en cada outeiro, en cada penedo da patria para avisar a hora da liberación. Caeu Moncho Reboiras. 5. Caeu Moncho Reboiras e foi a sementeira de espirais e de fouces sobre os campos da terra e de estrelas no ceo cintilantes vermellas. Toda a nosa esperanza ten nome de asamblea e non virán de fora outros nomes ou letras de nova escravitude para esta patria galega. Ergueremos os pullos callados de bandeiras e o sangue de Reboiras é unha estrela vermella. Compañeiro caído, faremos desta terra unha patria soñada, popular, libre, ergueita, sobre os anos de espanto, sobre as vidas tolleitas. Botaremos para fora as bestas carniceiras, virán as anduriñas na nova primavera, e ondarán o vento ceibe as nosas bandeiras. Será a nosa nación unha aledísima festa de traballo común nas nosas propias leiras. E ha de chegar o día de escribir nas estrelas o teu nome lembrado que fala de colleitas, camarada Reboiras, soldado desta terra. 6. Quen outra vez escoitara a túa palabra clara, meu amigo? Quen outra vez contemplara a túa mirada clara, meu amigo? 7. Paso a paso marchando nos camiños da patria levamos na memoria as alegres palabras que Reboiras dicía cando entre nós andaba polos campos labrados, polos peiraos e as fábricas, sementamos as verbas do noso camarada. Houbo aquela canción de vida e de esperanza, houbo aquelas sorrisas amigosas e cálidas, houbo aquelas mans duras no traballo forxadas, afeitas a colleren ferramentas e armas. Terras do Val de Lemos, humildes e onduladas, que mirastes pasar o noso camarada. Rúas pinas de Vigo, de Cangas de Moaña, casas traballadoras que lle destes pousada. Dicídeme se non queda sombra cravada nos carballos, nas lousas, nas paredes das casas. Se non queda a súa vida inmóvil na lembranza dos barcos, dos peiraos, das palleiras, das fábricas, anchos campos de terra, común e doce patria. Dicidme que a morte do noso camarada é pedra de futuro, cimento de alborada, roxa estrela, martelo, fouce, bandeira, cántiga. Dicídeme que o vento trae as súas palabras, co seu corpo varil pervive nas montañas, que non morreu Reboiras, que está sempre na patria, contido da conciencia que o pobo que levanta, formacións do combate, razóns de barricadas. Dicídeme con gostras, vales, chairas, montañas, que está con nós para sempre cravado na lembranza o capitán do pobo, o altivo camarada. Viva a Galiza independente socialista. Viva!